Boas noites. Axentes da Policía Nacional detiveron a cinco persoas por darlle presuntamente unha paliza brutal a tres rapaces na Rúa Nova e deixalos feridos de gravidade. Segundo informa hoxe El Progreso, dos arrestados, tres son de etnia xitana e dous de orixe colombiana. Pasaron onte a disposición xudicial e quedaron libres con cargos ás poucas horas. O altercado tivo lugar na madrugada do sábado día 11 na Rúa Nova. Os detidos e os seus amigos tiveron un encontronazo que comezou con insultos e rematou nunha auténtica batalla campal con dous mozos inconscientes e sangrando abundantemente. Os cinco detidos, todos con antecedentes, quedaron libres con cargos, pero a operación sigue aberta e non se descartan máis arrestos. O Concello de Lugo reduciu a súa débeda en máis dun 36% dende que José López Orozco é alcalde. Así o dixo alo menos hoxe a edil de Economía Rosana Rielo, que tamén dixo que durante o terceiro trimestre do ano 2014 o Concello pagou en prazo o 86% das facturas a proveedores. Unhas pinceladas de evolución da débeda. Sabedes que reducimos moitísimo a débeda, sobre todo nos últimos anos. Neste caso, pois a débeda financieira que tiña o Concello de Lugo a 31/12 do ano 99 era de 43.569.744 euros. A débeda a 31/12 de 2014, 27.711.824,90. Isto supón que a débeda que temos ao finalizar o ano pasado reduciuse un 36,39%. Era morosidade, temos xa os datos do terceiro trimestre do 2014, son uns datos que consideramos moi positivos e que, bueno, veñen un pouco a novidade neste caso sería pois que por un real decreto se modificou a fórmula de medición, a fórmula na que se calcula este período medio de pago. Aínda así, con estas modificacións estamos a falar de que o 86% das facturas tramitadas no terceiro trimestre do ano pasado se tramitaron en prazo. O total de facturas son 1.509 e destas 1.293 se tramitaron en prazo cun período medio de pago de 23,96 días. Isto quere dicir que cumprimos sobradamente pois as exixencias normativas e que o Concello de Lugo pois realmente paga ben e paga os seus proveedores. Isto é para nós o máis importante, xa que bueno, consideramos que unha administración ten que velar pois porque os seus proveedores cobren ben e cobren en prazo. Pois o resto, o 14% restante son un total de 133 facturas. Destas 133 facturas, 9 delas o 30 de setembro todavía estaban en prazo para pagarse pois neste prazo. As restantes 124 sí que estarían fora del, pero en calqueira caso pois estamos a falar duns datos moi positivos. Pero os datos son totalmente diferentes se atendemos á oposición. Dende o Partido Popular denunciaron hoxe que o Concello pagou fóra de prazo 3 millóns de euros durante o terceiro trimestre de 2014, algo que cualificaron como moi preocupante. O Concello de Lugo paga fóra de prazo 3 millóns de euros nun só trimestre. Este sería o titular que se pode sacar do informe de morosidade do terceiro trimestre de 2014 que se vén de presentar hoxe pola mañá na Comisión de Contas. Abonou, excedendo o prazo legal, 1,9 millóns de euros, e a este 1,9 millóns de euros hai que sumar outro preto dun millón de euros que, aínda que a 30 de setembro de 2014 non estaba abonado, se se abonase xa non sería abonado en prazo. Os datos exactos da Comisión de Contas falan de 216 facturas por importe de 1.883.000 euros, que, como digo, foron pagadas fóra de prazo, aos que habería que engadir outras 124 facturas por importe de 967.000 euros, que aínda que non foron pagadas en aquel momento, xa era imposible pagalas en plazo posto que xa os cederan. Hai un evidente deterioro progresivo da situación económica do Concello de Lugo, pao que é tan sinxelo, perdón, como comparar, facer unha comparativa. Co importe do pagado fora de prazo no anterior trimestre e o pagado fora de prazo no trimestre do que estamos falando. Se pasou de 17.000 euros ao que acabo de dicir de 1.883.000 euros. Con todo, o máis grave non é isto, o máis preocupante é que o Concello de Lugo leva ano e medio sen revisar unha serie de facturas, en concreto 306, por outro importe a maiores de máis de 1 millón de euros. Estas 306 facturas levan de promedio, digo ano e medio, realmente son 540,7 días, e sin ter siquera sido revisadas polos responsables respectivos. Hai un evidente desinterese, nula vontade política de xestión, e se reflicte novamente que se seguen amontonando facturas sen abonar. O barrio da Ponte e os seus problemas cotiás centrarán o programa Lugo a Debate, que Telelugo estrea hoxe a continuación deste informativo. Durante unha hora falaremos da vaga de roubos que afectou ao barrio, dos problemas de convivencia que hai na zona e da peonalización da Ponte Romana. Será a partir das 10, despois deste informativo, e así cada xoves durante unha hora, Telelugo será o lugar no que os lucenses e as súas queixas terán voz. Facemos agora unha pequena pausa para a publicidade e voltamos nuns minutos con toda a información deportiva. Deixámolos agora coa exposición Por que tapan a dor con flores, que se pode ver no Museo Provincial. Boas noites. Á xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas. Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. O Ribeira Sacra Breogán xoga mañá a final da Copa Príncipe, un partido no que terán que estar moi atentos en defensa. Lisardo Gómez xa avisou deste factor para poder superar o Palencia, o favorito a gañar, a conquistar este título. Cosas moi importantes para nosotros. Lo primero, nuestra defensa. Tenemos que ser muy sólidos, muy duros. A partir de ahí, pues amarrar nuestro rebote. Creo que la El trabajo, bueno, la lucha debajo de los aros va a ser clave, tanto el rebote ofensivo como el defensivo. Es muy difícil, es raro ver, hemos visto muchos partidos de Palencia este año y es raro verles que reciban un contraataque, con lo cual pues nuestra principal arma, que es el salir rápido al contraataque, pues en este partido pues vamos a tenerlo complicado, pero bueno, obviamente intentaremos dar más ritmo al partido. Y después, obviamente, un punto que para mí es esencial, es que tenemos que estar acertados en el tiro exterior. Después de ver otra vez el partido de la primera vuelta, nos conceden muchas, muchas situaciones de tiro, que tenemos tiros solos y no metemos. Situaciones de pick and roll, situaciones de lado débil, incluso ayudas laterales. Estoy seguro que nos harán zona también, 3-2, que suele hacer Lezcano. Bueno, si no estamos acertados de cara al aro, pues ellos obviamente pues confiarán más en su defensa y se cerrarán y entraremos en una dinámica pues que va a ser difícil salir de ella. Con lo cual, bueno, máxima confianza en nuestro juego, en nuestros tiradores y sobre todo, bueno, un partido en el que hay que intentar, de entrada, intentar disfrutarlo. Derrotados no vamos, vamos tocados a nivel físico, pero derrotados ni mucho menos. Yo somos conscientes, yo el primero, de que podemos plantarle cara. De hecho, Palencia pues es un rival que en los últimos años es un rival que se nos suele dar bien. El año pasado les ganamos los dos partidos, este año pues bueno, no fue así, pero bueno, hay un comentario así un poco de gracia de cuando acabamos el partido de la primera vuelta, que un jugador de los que está allí, que estuvo aquí en Lugo, dijo, joder, al fin os ganamos. Bueno, es un rival que se nos da bien, el partido de la primera vuelta pues no fue lo bueno deseado y bueno, pues yo no creo que vayamos derrotados, lo que sí es cierto que no estamos obviamente ni muchísimo menos en nuestras mejores condiciones físicas, ni tácticas, ni nada, porque llevamos mucho tiempo lastrándonos por las lesiones y realmente nos cuesta evolucionar y nos cuesta trabajar en el día a día. O Durán Maquinaria Ensino recibe ao Ourense co obxectivo de acadar unha victoria que tería un doble valor. Esquecer a derrota da pasada semana e a maiores achegarse aínda máis á fase de ascenso. Hay un conocimiento del rival, de las características de sus jugadoras, de las características colectivas, pero bueno, sí es verdad que normalmente cada partido es una historia distinta, una historia totalmente diferente y nosotros, bueno, es un partido que aquí en casa deberíamos sacar, ¿no? Pero sin infravalorar al rival, ¿no? A mí me sorprende que vayan de colistas, sinceramente, porque creo que tienen un quinteto titular mejor a lo que la clasificación dicta, ¿no? Entonces, en este sentido tenemos que respetarlas mucho, sabiendo que si empezamos frías o no hacemos un partido a nuestro nivel, pues nos pueden dar un susto, ¿no? Y eso es lo que queremos evitar, ¿no? Pues hacer un partido lo más serio posible, volver a recuperar también sensaciones después de una derrota aquí en casa e intentar jugar el mejor baloncesto posible y sumar, ¿no? Sobre todo seguir sumando para ver si cuanto antes podemos ya asegurar matemáticamente la clasificación para la fase y poder ya centrarnos en preparar más concretamente pues ese evento, ¿no? Pero ya digo, respetamos mucho al rival y seguramente nos va a exigir hacer bien las cosas. O Prone quere saborear de novo unha victoria nun derbi galego e para iso os de Manuel Vázquez deben de superar mañá ao Santiago Futsal. O técnico lucense asegurou que o seu equipo non debe ter medo a gañar. Es un partido que le gusta jugar a los jugadores y bueno, yo tuve la suerte de vivir varios derbis y tuve la suerte de ganarlos. Entonces, yo ya le dije, a Santiago hay que ir a ganar, ¿no? Y el otro día el equipo estuvo bien y solo que en los últimos minutos tuvo miedo el equipo. Mira, yo nunca me preocupé de los rivales, yo siempre me preocupo de mi equipo. Yo lo que quiero es que mi equipo haga el trabajo y que crezca en el día a día, ¿no? Todos los equipos en División de Honor son difíciles, ¿no? Santiago, lo que me gusta de Santiago es que no tiene miedo. Es decir, es igual que esté Boomerang, que esté Tenerife. Pueden ganar o pueden perder, pero nunca tienen miedo. Y es un equipo muy intenso. Y es un equipo que tiene grupo, porque no tiene mejores jugadores que nosotros, pero tiene una serie de fortalezas que son importantes para los grupos, que es lo que lo lleva manteniendo durante los últimos años, también con problemas pero. Son solidarios a todos los niveles, cuerpo técnico, jugadores, directiva, es por lo menos lo que percibimos desde aquí, ¿no? A fin de semana do 7 e 8 de febreiro celebrarase na Praza de Augas Férreas unha nova edición da Mini Futsal Cup, un torneo dirixido a rapaces de entre 7 e 12 anos e no que os gañadores representarán a Lugo na fase final a nivel nacional. Unha nova edición da Mini Futsal Cup que se vai disputar aquí na nosa cidade, en concreto na Plaza de Augas Férreas o próximo fin de semana. Esta é unha actividade que xa fai uns anos estuvera na nosa cidade en máis dunha ocasión. Daquela tiña outro nome, inda que o formato, logo nos comentará Paco, que forma parte da organización do evento que hoxe presentamos, o formato algo cambiou, pero bueno, basicamente trátase de que os rapaces disfruten do seu deporte preferido, en este caso o fútbol sala, ao cal, pois, por suposto, hai moita afición na nosa cidade. Hacer un fin de semana grato a los críos, con la participación sean aficionados a un deporte u otro, y con un proyecto un poco encubierto, un proyecto educativo donde los críos hacen todo. Ellos eligen sus amigos, eligen el entrenador, eligen la hora de juego. O sea, es un poco una prueba de poder aprovechar e implicarse en un evento, decidiendo ellos todo lo referente al mismo. Eso funciona muy bien, ha funcionado muy bien, y luego pues todo el fin de semana se lo pasan de maravilla con sus amigos, sus padres. Se monta casi 3.000 metros cuadrados de instalación, unas pistas para la competición de fútbol sala, y el resto pues son actividades libres de libre participación del que quiera acudir a la plaza de Aguas Férreas. Intentaremos, bueno, pues, lo que le haga falta a Paco, intentar ayudar, intentar que salga lo mejor posible, pues bueno, es deporte, es fútbol sala y para nosotros pues bueno, pues esto es un evento también interesante y bueno, pues en Lugo todo lo que podamos hacer por el fútbol sala nosotros estaremos encantados. Isto foi todo por hoxe. Deixámolos agora co programa Lugo a Debate que estreamos hoxe, no que cada xoves lle daremos voz aos problemas dos lucenses. Neste primeiro programa, o protagonista será o barrio da Ponte, así que non se o perdan. Boas noites. Á xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas. Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.